porque dase a circunstancia de que eu non traballo con ese tipo de aparellos. Os meus aparellos son un pouco máis voluminosos, e como comprendedes, non estuve en tren, non? Eu traballo con azas a veces. Bueno, dito isto, eu non podo añadir máis nada, unha porque explicarlo todo eles moi ben explicado, e outra porque os meus conhecimentos sobre cousas técnicas son moi limitados, non? Eu simplemente quero dicirles que eu vivín toda a vida no mar, conozco o mar, sei como está a ría, porque nas miñas redes ou nas miñas nadas cando ao mar, donde antes había, falaba con un compañeiro aquí en un ratiño, donde antes había unhas pedras moi limpias, agora ven estas nadas e estas redes veñen moi sucias destes fangos producidos, non fangos negros, non fangos de color marrón rojizo, destes aterrados que fixeron incontrolados todos por aí, contaminaron todas estas pedras de criaderos, contaminaron todas, siguen contaminando sin control, por lo tanto, dañando e ponendo en peligro os nosos postos de traballo e os nosos medios de vivir e a nosa forma de comer un plato de comida das nosas familias. O máis triste de todo isto é que queren continuar facendo con este porto deportivo que pretende ser aí. Eu chamaría máis ben un parque náutico, porque isto non é un parque deportivo. Eu creo que ese aí é unha parcadera, como se fora un parque en terra cos coches, pois queren facer exactamente o mismo aí. Na ría viven actualmente 380 ou 390 embarcacións que se dedican ao marisqueo, por lo tanto, son outras tantas empresas que representan todas as cofradías da ría de Vigo, non só o da Cofradía de Cangas. Eu toco máis estar aquí hoxe a tratar de, bueno, de alguma maneira, pois, ganarme o vosso apoio, ganarme o vosso aprecio, ganarme o vosso respeto, para que así, desta maneira, puñades tamén algo vos da vosa parte para ajudarnos a que estes desarmados construían esta barbaridade aí, non? Vive moita xente do marisqueo, directamente e indirectamente. Nós, como mariñeiros, hai moitas cousas que se nos escapan, técnicamente, pero o noso día a día sí que o sabemos moi ben como está todo, mellor que nós non sabe nadie, como están os fondos, como están as rías, e as películas mostran as cousas, pero o que non mostran as películas é cando a rede nosa se bota ao mar con a intención de que trae anécoras ou peixes donde antes se pescaban, agora trae fangos e basuras, e iso vai-nos en conta do noso bolsillo, non? Por eso digo eu que temos que, entre todos, se pode ser, se me permiten as xentes do mar, que eu de alguma maneira encabece isto, non é a miña pretensión encabezar, non? Cuadroume a luchar nesta tremenda batalla tan desigual. Se a xente me permite, a xente do mar me permite que eu siga aportando o meu pequeno gran tarea, no sentido de animar, axudar, convencer as xentes do mar e as xentes de todo o interno do litoral, as xentes que teñen a dignidade de vivir nun pueblo mariñeiro, que me permitan dicirlles unha cousa, que estean con nós, coas xentes do mar, para axudarnos a impedir facer esa barbaridade, xa non só pola contaminación, que ese é moi importante, pero pola dignidade das xentes que vivimos do mar, porque é a noso oficio, a nosa tradición, é a pesca artesanal de toda a vida. Non podemos nós, como mariñeiros, e creo que o povo gallego en xeral non pode permitir ese lujo de que iso desapareza, porque é a nosa seña de identidade. Non quero estender moito máis, porque ademais tampouco as miñas posibilidades non dan moito máis, non? Eu sei traballar moi ben as nazas, sei traballar moi ben as redes, pero se me ponen un treballo destes antes, pois a verdade é que eu sempre digo, non, que a mí fai moi complicado facer dous traballos ao tempo, non? Eu podría haber preparado un escrito, non? Pero isto non é un problema, que primeiro tiña que ver o traballo, non? Non son capaz de facer esas dúas cousas ao tempo, non? Por eso, por unha parte pido disculpas, por outra parte pido o apoio de toda a xente que está aquí, e todas cantas de alguma maneira poden chegar as miñas palabras a eles, para que nos sigan apoiando, para que nos baja esa barbaridade. Nós, desde a cofradía, estamos aí a admitirnos como se chama, o recurso de casación. Vamos a seguir esta
ao final con eso. Se con eso non conseguimos que se separe, espero que se separe antes de que chegue a eso. Se eso, con eso non se consigue, estamos dispostos, ou eu estou disposto a ir a onde faga falta. Se me fai falta vestir a roupa de aguas e ir a gostealas con a roupa de aguas vestida, vou aí. Non vou eu a permitir, se a xente do mar me permite que eu este aí liderando de alguma maneira eso, que esta barbaridade que está aí, ou que pretenden facer, que se leva a cabo. E agora, pois, quería aproveitar para decirvos que este lunes, o outro lunes anterior, hubo unha reunión en Santiago na Consellería do Mar a petición, bueno, pois, non sei se sabedes, eu pedín apoio das cofradías todas, das federacións, tanto de Pontevedra como de Coruña, como de Lugo, e da Federación Nacional de Cofradías, para que nos apoyaran, para que intervinieran tamén en eso, non? Porque hasta ahora, pois, as cofradías de pescadores tuveron un pouquiño ao margen de todo isto, non tuveron un pouquiño aí por estar, non? Se lle mandabas un papel ao mellor, nin xo contestaba, non? Pero eu creo que chegou o momento de que as federacións de cofradías teñen que tomar cartas no asunto, porque senón, que sentido ten que estean aí, non? Se son cofradías de mariñeiros e as federacións están agolpadas as cofradías de mariñeiros, o máis lógico é que se hai un problema que afecta os mariñeiros e se do seu ámbito, pois o máis lógico que estean aí, non? Entón, pois, tamén pedín, no seu día, reunirme coa Consellería de Pesca, co Presidente da Xunta, co Director General de Portos do Estado e co Ministro de Fomento, o señor Blanco, non? Hasta ahora, a única persona que tuvo a ben recibirme, tan que desgraciadamente non servira para moito, foi a Consellería do Mar. Este lunes, este non o anterior, estivemos en Santiago, ali estaba dous representantes da empresa, estaba a alcaldesa de Cangas, do meu pueblo, por cierto, que lle quero un montón ao pueblo da alcaldesa de Cangas, e máis a cofradía. O que máis me doeu de todo aquilo que antes falei foi que non se chegou a acordo ningún, porque claro, a Conselleira do Mar, pois, fixo un pouquiño de mediadora, non? Vamos a ver, de moderadora, outro que non pudo aportar. Ela decía porque non tiña documentos, pero bueno, parece que se estás na administración tendrás que ter algún documento, ou polo menos algún secretario, alguna social, que o que xo proporciona, non? Pero o que máis me doeu de todo aquilo foi que o señor Ubaldino, foi o que pon os papeles aquí, todo isto, os cargos por Reino Nova, nos dixo que os mariñeiros todos, en xeral, éramos algo así como a ETA gallega, non? Porque poñíamos bombas, queimábamos contenedores, queimábamos canxeiros en Caixa Nova, veu-nos dando a entender que as bombas que se puso nunha, como se chama, en Cangas, na... Caixa Nova? No, perdón. Nunha inmobiliaria que as botaron polo aire, veu-nos culpando tamén os mariñeiros desto. Entón, aquilo foi o que máis me deu de todo, non? Entón, eu, por non darlle un plan de marchar, dixenlle, señor, usted me representa aquí. Díxome que representaba a Residencial Marina Atlántica. Dixenlle, pois, señor mío, eu agora mismo aquí represento a 389 empresas que se dedican ao marisqueo na Ría de Vigo, máis pequeñas que a súa, por cierto, pero como mínimo tan dignas como a súa.